Bueno, 29 hai que ir á folga porque estamos nun momento en que por parte do goberno español estánse a adoptar políticas de recorte de dereitos moi importantes que fundamentalmente centrados en todo o que ten que ver en abaratar e facilitar o despedimento e novas reformas que están aí pendentes como que ten que ver ca ampliación da idade de xubilación hasta os 67 anos, mesmo modificar a estrutura da negociación que vai nun sentido claramente regresivo, que é unha maior centralización da mesma, e pois ten outra das reformas que está pendentes é o de modificar as prestacións por desemprego, é dicir que estamos a falar de recortes que van todos eles precisamente en reducir dereitos e precarizar condicións laborais cando os motivos da crise económica, xa que estas reformas fanse en función desa crise económica, non ten nada que ver pois ca situación das rixideces do mercado laboral e polo tanto é totalmente inxusto e é unha mentira que isto vai axudar a salir da crise económica e que sexa necesario facelas, non? Bueno, a crise económica ven motivado fundamentalmente polo fomento dun modelo de economía altamente especulativa que xenera pois moito lucro e moita concentración de riqueza en aqueles que teñen esa capacidade de controlar os mercados financeiros, é dicir, a oligarquía financeira, a banca, as grandes empresas, e a través tamén de unha serie de unhas políticas neoliberales que supuxeron pois a precarización do mercado, a perda moi importante do peso das rendas no produto interior bruto, unha privatización de servizos e empresas públicas co adelgazamento correspondente do Estado, é dicir, todo un conxunto de políticas que conforman este modelo de capitalismo neoliberal no que estamos a vivir e que desde o noso punto de vista é realmente o que está fracasado. Curiosamente, todas aquelas medidas que se podían estar adoptando precisamente para corrixir esta situación a través de políticas fiscais, a través do control da economía especulativa, a través do apoio precisamente a todo o que ten que ver co tecido productivo, a creación de empresas públicas en sectores estratégicos que permitiran precisamente ao Estado estar en mellores condicións para afrontar políticas de carácter incluso desde un punto de vista económico, pero pensado máis en interés de carácter social, é dicir, todo ese tipo de políticas non se están adoptando, sino que unha vez máis o que se busca é que sexa a clase traballadora quen pague estas crisis económicas e o que se busca é fundamentalmente debilitar a clase traballadora para que o capital poda afondar moito máis neste modelo de capitalismo neoliberal. Bueno, fundamentalmente está todo o que ten que ver co despedimento, é dicir, aí as medidas que se adoptan o que van é a axilizar e abaratar o despedimento a través do contrato de fomento da contratación indefinida, que reduce a indemnización de 45 a 33 días por ano e fundamentalmente a través de algo que foi moi controvertido en toda esta reforma, que é os despedimentos por causas obxectivas, que na práctica supón facilitar despidos sean de carácter individual ou de carácter colectivo con indemnizacións de 20 días por ano e un máximo de 12 mensualidades. Se a maiores temos en conta de que o Fondo de Garantía Salarial vai a cubrir 8 días desos 20, pois estamos falando de que as empresas o custe do despedimento redúcese de 45 días, pois na grande maioría dos casos a 12 días por ano, é dicir, que aí o que se pretende na práctica ao cabo do tempo é igualar o custe da indemnización por despedimento, teñes un contrato fixo ou teñes un contrato temporal. Eso na práctica é fundamentalmente o que se busca e pois outra das medidas que para nós é tamén altamente importante é que se facilita a través de aspectos que se contempla nesta reforma o descolgue das empresas en todo o que ten que ver co cumprimento dos incrementos salariais, é dicir, que aí todo o que ten que ver pois co carácter vinculante dos convenios sectoriales prácticamente desaparece e iso queda no ámbito da empresa, o cual vai a facilitar moito ás empresas o descolgue e o incumprir as cláusulas salariais.
Bueno, demasiado tarde non é. Nós, como central sindical, efectivamente defendimos desde o primeiro momento que había que convocar unha folga xeral, había que adoptar medidas de presión de suficiente entidade para que os gobernos precisamente non levasen adiante as medidas estas de recorte de dereitos que pretenden levar, non? Outra cousa é que aí non contamos co respaldo das outras centrales sindicales, nas centrales sindicales maioritarias a nivel do Estado, e, bueno, vémonos nesta situación de ter que responder a unha reforma laboral unha vez que foi aprobada no Parlamento. Bueno, non é a primeira vez, e de feito que as folgas xerais anteriores conseguimos que reformas que xa estaban aprobadas vía decreto, despois o goberno pois a retiraran polo menos nunha parte moi importante. Hai que esperar, polo tanto, que o goberno tamén, se a folga é exitosa, pois reconsidere esta reforma que levou adiante e, polo tanto, modifiquen aspectos sustanciales da mesma. E, pois, temos que ter moi presentes de que hai outras reformas con tanta ou máis entidade que esta, como é todo o que ten que ver cas pensións, o que comentaba antes, pensións, negociación colectiva, prestacións por desemprego. Polo tanto, para nós parecenos que a folga é totalmente necesaria e, ademais, é moi importante que sexa exitosa se queremos conseguir non só que estas reformas non vayan adiante, sino que realmente o goberno empece a promocionar un outro tipo de políticas que nos fagan pois pensar en construir nun futuro máis ou menos inmediato un modelo de organización económica e social pois moito máis xusto, moito máis solidario, moito máis democrático que este, no que realmente se garante os dereitos básicos da cidadanía, como o dereito ao ensino, á sanidade, á vivenda, ao emprego, e ademais onde se garanta tamén un reparto moito máis xusto, moito máis equitativo, moito máis solidario da riqueza. Si non é a través destas movilizacións de aquel sector, aquela clase que estamos realmente interesados en mudar este modelo, como somos os traballadores e traballadoras, pois dificilmente vamos a conseguir parar esta política. É dicir, que eu creo que temos que ser moi conscientes de que a folga xeral trascende o que é o ámbito desta reforma, que aquí o que está a debate, o que está en confronto son modelos de organización social e económico totalmente antitéticos. Ou se impón un, aquel que favorece a unha minoría, que son as oligarquías financeiras, ou conseguimos a través da movilización que se impoña ese modelo máis favorable que é a maioría social.